pois a rachar, porque quites o teu favor a forza da razón. E pra ti cociñar como xogar, campeón nos fogóns non te rival. Sushi vai cociñar con ilusión, porque así vas lograr ser lo mellor. O Gran Sushi. O rei da gastronomía. Ai, agora sí que se armou. Que fas? Ti estás tolo ou que? É que non sabes mirar por onde vas? E vostede que? É vostede o que non sabe ir cun coche grande por unha rúa estreita. A culpa non a ten o meu coche, tela ti. Nunca che aprenderon que é perigoso xogar pola rúa? Pois vostede debería saber que non se pode pisar tanto. Mirade quen ven aí. Apura que cache é hora de ir traballar. Veña. ¡Chádeme! Deixes que te imos soltar. Tío, que queres esquecerte de nós, pero temos fame. E eses dous, que fan? Teodulo, teño presa. Sí, señor. ¡Benvido, excelencia! ¡Benvido, excelencia! Cando queira, señor. Teodulo, e se entramos a pé? A pé, señor. Hai tanto que non teño ocasión de ir andar. Moitas gracias, excelencia. Temos a moita honra a súa visita. O noso restaurante abriu hoxe e agradecemoslle moito a súa visita nesta ocasión tan especial. E quen é o responsable do menú? O noso xefe de cociña que quixo cociñar para vostede. En efecto, excelencia, permítame primeiro agradecerlle a súa visita. Foi unha grande honra para nós cociñar pro rei da gastronomía. Podo coñecer a súa opinión do menú? Excelente! Os meus parabéns. Decátome agora porque os vosos restaurantes son tan famosos. Non teño a súa opinión. Ah, o que máis me gustou foi o bistec con salsa. E que dicir dos cogomeliños cortados tan finiños faíseme auga na boca. Seica non oiu o que dixen. Como? Non estou de acordo con vostede. O bisté non sabía nada. Quere dicir que non lle gustou ese prato? Non me gustou ningún prato. Os entremeses eran insípidos e os postres ben ordinarios. A súa cociña carece de refinamento. Eu puxen o maior coidado. Sí, polo que se ven, supervisou os pratos que nos serviron. Sen embargo, todos os nosos ingredientes son frescos e de primeira calidade. Recoñezo que os ingredientes son de primeira e que os soubo elixir, pero iso non é o suficiente para unha boa cociña. Oh, iso é certo. Voulle dicir algo moi importante. O que conta é a maneira de compaxinar os ingredientes. Iso é unha arte, case diría que un don. Calquera que sexa a calidade dos ingredientes empregados, non hai unha boa cociña se non se ten un mínimo de xeito. Fíxese na súa vestimenta. Escoite, non se presente nunca diante dun cliente coa mesma roupa que pon para cociñar. Cuestión de hixiene e de delicadeza debería o saber. Non soamente iso, eses pelos. Encheunos de loción capilar por pura coquetería e cheira cosmética de leguas a redonda. Ese perfume impregna toda a cociña e altera o sabor dos alimentos. Canto sinto non pensara niso.
O seu xuizo é infalible. Este home é Gaspar Saboroso, un nome ideal para este fino degustador que avalía desde hai ben anos a tradición da gran cociña do país. Chámanlle o rei da gastronomía. É o fundador dunha célebre asociación que só admite os restaurantes que teñan verdadeiros cociñeiros. É famoso pola súa intransixencia e ningunha falla culinaria lle escapa ao seu padal de fino catador. Así é súa excelencia Gaspar Saboroso. Vai ter outra oportunidade, pero se non constato ningunha melloría a próxima vez que veña ao seu restaurante, voto da nosa asociación. De acordo, entendido. Teodulo, marchemos. Sí, señor. Non o esquezas. Fun indulxente porque o servicio estivo particularmente coidado e iso tamén forma parte das regras da nosa arte. Pero ten que perfeccionar esa maneira de cociñar. Xa, excelencia. Adeus, excelencia. Gustaríanos volvelo ver pronto. Ai, pesa. ¡Sushi! ¡Sushi! Ai, besuco. Perdóame por chegar tarde. Ai, podes volver para casa. Agora non hai nada que facer, xa lavei os pratos todos. Oh, non exaxeres. Se veño aquí non é por ti, que che quede ben claro. Veño aquí para axudarlle a túa nai e ti non tes ningún reproche que me facer. Claro, e máis hoxe que tiven que facer todo o teu traballo. É certo, sempre chegas tarde. Oh, que dis? Eche mellor calar. Ninguén che dou vela neste enterro, comellón. Danche de comer por defendelo. Mira ti pro comellón. O que non hai que facer é comer a conta dos demais. Para ti non estará ben, pero a min gústame comer aquí. É unha casa como pouco. Non foi falla dicir que ti non sabes nada de cociña. E iso que és unha rapaza. Ui! Deixa que te colla, condenado de monstro. Mira que me fixeches facer. Ela encontra sempre a maneira de buscalas con alguén. Vai a restaurante máis miserable. Non terá a intención de entrar neste bodegón. Non hai que fiarse das apariencias. Ni no pense. Que pensa que pode haber nun tugurio como este? Non, por favor, sería perder o tempo. Os alimentos estarán infectados e vostede pode enfermar. Por favor, non entre aí. Demasiado tarde, xa está dentro. Sempre fai igual o que se lle mete na cabeza, pero isto pasa do límite. Vouno buscar. Por favor, saia dai. ¡Ey! ¡Traque esa porta con cuidado! ¡Oh, qué clientela! Tranquila, dícenlle a ese pobre idiota que fora o inferno. Sí, dícenlle que non estaba contento, que me era igual. Pero isto non é un restaurante. Isto é unha gorida de malandríns. E que? Non quede aí parado. Veña, sente dunha vez. Oh, veña, sexa razoable. Por favor, saíamos daqui e marchemos. Quero ver o que hai de menú. Para qué? O que hai aquí non lle vai gustar. Ademais, non lle viu a cara a toda esa xente. Benvidos, señores. Moitas gracias, señorita. Elixiron xa o que van pedir. Para min que sexa o prato do día. E o mesmo para el. Para min, non, gracias. Non teño fame, non quero nada. Non vai estar aí sentado vendo como. Sushi, podes poñer 2 croquetas a facer? Sí, xa van. Pero xe, o cativo de pola mañá. É o que case me atropelou. Pero que clase de restaurante é este? Quen me vai facer creer que este monicaco de rapaz sabe cociñar? ¡Que atrevemento! Nunca lle permitirei probar os pratos preparados por un mocoso maleducado nun tugurio sórdido e mal frecuentado. Aquí non se nos perde nada. Tranquilo, por favor. Viñemos probar esta cociña. Eu non a vou probar, ten que ser abominable. Un momento, por favor. Cálmese, escoito o que lle vou dicir. Ante todo, teñen que saber que están nun restaurante popular e o que máis nos interesa é ofrecer unha boa cociña e prezos razoables. Mire ben de non criticar os meus pratos antes de probalos. E agora volva ao seu asento e non fale máis. É exactamente o que eu lle dicía.
O rapaz leva razón. Non ten ningún dereito a criticar a cociña se non probou ningún prato. Veña para aquí. Imos comprobar se é certo o que di ou non. Se non quedan satisfeitos, non me paguen. Estamos? E aínda hai máis. Se a comida é mala, poden arrincar o cartel do restaurante. Entendido. Asunto concluído. Ben, daquela estamos de acordo. Pediron o prato do día, e iso alégrame, porque tiven a idea de engadirlle algunhas melloras á miña antiga receita. Van ser os primeiros en probalas. Non che parece que é un pouco arriscado? Non practicaches a receita e cal será o resultado? Non te preocupes, eu sei o que fago, vai estar exquisita. É unha innovación. Señor, era o que faltaba. Así que aprobe cando pode falar. Aí vai, collao! A pousada. Novas especialidades de croquetas de carne. Está a facer burla de nós. Dixenlle que esperase a comelas para falar delas. É increíble, vedes con que habilidade manexa Coitela, É un verdadeiro prazer velo traballar. E eu ben sei quen ten moito que aprender del. Vou te facer calar eu. Se non me engano, chamase Sushi, non é? Así é. Parece un bo profesional. Quen aprendeu a facer de comer? Ninguén, cando lle vivía o pai, gustaba lle velo traballar. Quere dicir que aprendeu só de ver traballar o pai? Pois sí, desde ben piquiniño. Dame certa vergonza confesalo, pero está moito máis dotado que a min. Por iso lle confiei a preparación de todos os meus pratos. ¡Ja! Que aprendeu a cociñar el só? Temo que non haxa gran cousa que esperar del. É que nunca vai calar este condenado de linguateiro. Cando probe un prato do pequeno cociñeiro vaise arrepentir. Pequeno cociñeiro. Así é como lle chamamos ás veces. Non levanta 3 palmos do chan, pero hai poucos que lle cheguen a sola dos zapatos. Ben, imos ver que é o que fai. Que é o que vas facer con ese anaco de carne? Con este, que pregunta voulles preparar as súas croquetas. É moi gordo. Ese é justamente o segredo das miñas croquetas de carne. Ben se ve que eu levaba razón, non sabe cociñar. Velaí ese gordo anaco de carne. Ui, estáme poñendo nerviosa, espero probalas. Sí, basta xa. Non se enfade, pero pode ter razón. Vostede viu igual que a min o anaco de carne. Vese ben que é un bo anaco de carne e as súas opinións non son nada xenerosas, pero xa verán que ben van saber. Oh, Pois claro, que é o que lle dá sabor á carne? A esencia que vai soltando ao cocer, non si? Evidentemente, canto máis gorda é a carne, máis será o que solte. Pero é preciso que a carne estea ben cociñada. E este anaco é demasiado gordo para que se faga ben. Segundo parece, habería que deixar frixir as croquetas máis tempo, pero o inconveniente é que o pan relado amolece cando está moito tempo no aceite. Tamén se poderían frixir con moito lume, pero hai risco de que se torren. Por iso é necesario que a carne para facer as croquetas non sexa demasiado gorda. Podes facer o que queiras, pero non han de estar boas. Está a temperatura ideal. ¡Aí vai! Escoite como roxe, en calquera momento prende lume. E agora, prepárense para degustar as croquetas de carne do Gran Sushi. Seguro que están boas. Estás nun tris de xogar a reputación do teu restaurante. Ben, non sei, pero iso non me dá medo. Prepareille as mellores croquetas que nunca comeron. Se tío dis.
¡Oh! ¡Increíble! ¡Soberbio! Teñen un aspecto perfecto. Non se lles pode pedir nada. Non é posible! É certo que están soberbias, douradas, que da xenio ningunha parte queimada. Pero se ten unha apariencia tan perfecta, a carne ten que estar cociñada a medias. Diso nada, mire ben pra ela. Nin ten moita auga, nin está seca por cocer demasiado. Contrariamente ao que nós pensábamos, está a vez tenra e caldosa. Non o podo creer. ¡Qué delicia! É unha croqueta suculenta de verdade. O rebozado está saboroso e crocante, ten unha boa textura e a carne está verdadeiramente deliciosa. Cede a mordedura pouco a pouco e a medida que un mastiga nela reparte todo o seu sabor. Como xa lle dixen, a cocción é perfecta. O arroz está tamén no seu punto. Hai un equilibrio ideal entre o ovo e os demais ingredientes. Un conxunto perfecto. Felicito. Está realmente delicioso. ¿Oísteis? ¿Gustaronlle las croquetas? ¡Gustaronlle las croquetas! ¿Qué tal? ¿Quedaron satisfeitos? Quedamos, sí, están deliciosas de verdade. Non o entendo, señor. Como pode ser posible? A carne era moi gorda e, sen embargo, estaba no punto. É o segredo del. Gustaríalle saber como fago as miñas croquetas? Veña comigo á cociña, voulle revelar o meu segredo. Aí vou, eu tamén quero ver. Gustaríame saber como as fas. Vexamos. Utilizou 2 tixolas. Xa comprendo. Frixiche los anacos de carne en 2 veces, é así? Claro que é así. Colleu na primeira. Aí está o segredo, enganeime. Así é. Era cousa de pensalo, non si? O meu segredo está en frixir a carne en 2 veces. Moi ben. É hora de que vos diga algo máis sobre as croquetas de carne que son o orgullo do noso pequeno cociñeiro. O segredo está en frixir en 2 veces a carne. A primeira das veces ten que ser un lume ben vivo, de xeito que as croquetas non baixen da superficie. A continuación, sácanse as croquetas e métense nun segundo baño de aceite para frixilas agora a baixa temperatura. Non esquezamos que a carne tiña que estar a punto antes. Non, aínda non! Hai que esperar de 8 a 10 minutos para unha cocción satisfactoria. Xa podemos por fin sacar as croquetas, meu amigo, xa están a punto. A carne está agora perfectamente tenra e caldosa, pero non é todo. Esta receita comporta aínda outro segredo na preparación do rebozado. O segredo é engadirlle un pouco de fariña á mestura que recubrirá a croqueta. Deste xeito, o rebozado queda máis lixeiro e máis crocante e collerá ese aspecto dourado que tan apetitoso é. E iso é todo, xa o vedes, cos pequenos detalles e como chegamos a obter unha boa cociña. E todo iso era o gran segredo. É evidente que sí. Era simple, pero había que dar con él. E agora tamén o sei eu. Sí, podesme explicar a min. Non entenderías. Espera aí, xa me ocuparei de ti máis tarde. A túa idea de veras que é fantástica. Sabe que me sorprendeu ben? Decatouse de todo inmediatamente. Vostede ten que saber moito de cociña. Sí, por suposto. Son un velliño moi exixente en materia de gastronomía. Deixoche a miña tarxeta de visita por se te interesa a miña amizade. Encantaríame volverte ver. Gracias a ti acabo de comer como a un rei. Moitas gracias. O rei da gastronomía. Que nome tan gracioso.
Sushi é maravilloso. Que pasa? Lembraste do señor aquel que viñera este día a almorzar ao restaurante? Pois acabo de saber que é alguén moi importante. Como que alguén moi importante? Está á cabeza dunha célebre asociación que soamente admite os mellores restaurantes e cociñeiros do país. Agora me decato do aspecto que tiña de sabelo todo. Non lle dá a súa tarxeta a calquera e non é nada fácil entrar na asociación del. A ti invitoute, para ti que soñas con ser un gran cociñeiro, é unha oportunidade inesperada. Telo que ir ver. Non che me interesa. Oh, este home podería nos axudar. Non preciso que me axude, mamá. Non quero formar parte da súa famosa asociación. Quero ser libre de continuar cociñando como me praza e acabouse. Non o podo crer. Díxome o rei da gastronomía en persoa que eu xa era un gran cociñeiro. ¡Que maravilla! Moi ben, Sushi. Teu pai estaría orgulloso de ti. Pénsalo, papá. A él gustaría a miña cociña, é magnífico.せっかくの招待だから行ってみるか。アジオビルを訪ねた僕はそこでイタリア料理部主任マルイシェフと出会った。こいつが料理の腕を自慢する嫌なやつで、おまけに僕に挑戦してきたんだ。よーし、この勝負受けてやる。次回ミスター味っ子スパゲティで勝負だ。おいしいよ。